O Ministerio de Industria dá luz verde ao Plan de Sustentabilidade Turística do Concello de Pontevedra. A cidade recibirá 2 millóns de euros para potenciar o turismo sostible e poñer en valor o seu patrimonio e gastronomía. Queremos que así sexa e no caso de Pontevedra pois é un referente indudable do que son estas Rías Baixas e tamén do investimento. Os cartos proceden dos fondos Next Generation e destinaránse a 4 eixos de actuacións en 3 anualidades, entre 2022 e 2024. Non só é a cidade, o centro histórico, non, que tamén se van a facer actuacións, senón todos o entorno natural da propia cidade, do propio concello, pero tamén dos concellos de arredor, non? Queremos que a xente veña a Pontevedra, disfrute de Pontevedra a nivel urbano, pero disfrute tamén de todos eses componentes de medioambientais que hai arredor da... Somos pioneiros en cuestións de mobilidade, en cuestións de gañar espazos públicos para os cidadáns, en cuestións de utilizar as actividades deportivas como fomento do deporte e tamén para poñer a Pontevedra no mundo, e tamén somos modelos en cuestións relativas á defensa e ao cuidado do medio ambiente. Ou queremos ser tamén un referente nese sentido. E nesa liña vai pois o Plan de Sostenibilidade Turística no que participamos. Entre os proxectos que o Concello quere levar adiante destaca a continuación da Vía Verde do Salnés en Pontevedra. Esa conexión coa Vía Verde que está xa funcionando de Portas a Vilagarcía, aproveitando tamén o Camiño de Santiago, aproveitando esta ponte sobre o tren que quedou libre, pois intentar esa conexión tamén de Vía Verde entre Pontevedra e Vilagarcía a través de Barro e aproveitando os tramos do camiño, non? A maiores, Pontevedra recibirá outro 1 millón de euros para a restauración ambiental do conxunto da Ribeira do Lérez, dende as Xunqueiras ata as Aceñas. Os cartos proceden do Ministerio de Industria e o proxecto estará xestionado pola Xunta. Contempla actuacións como a mellora da iluminación e da accesibilidade e a recuperación dun servizo recreativo de barcas. Co Vic seguirase potenciando a Vía Verde do Salnés e a mellora deste entorno, tanto da Ribeira do río como do río interior, particularmente das esculturas que necesitan a mellora dun comportamento hídrico e demais. No marco deste plan de sustentabilidade, Pontevedra mellorará tamén a iluminación dos espazos naturais, creará novos roteiros turísticos polo casco histórico, constituirá un observatorio turístico e potenciará a marca Pontevedra Capital Gastro.